Seguimos co Diario Cultural porque hoxe une arte urbana e cantigas de romería. Belén Regueira, moi boas tardes. Boa tarde. Sedíame unha ermida de San Simón e cercaron máis ondas que grandes son. Así empeza unha das cantigas de amigo medievais que se denominan tamén cantigas de romaría, porque citan unha ermida, un santuario ou unha igrexa concreta. Xa podemos ler estas cantigas con xeolocalización. Diario Cultural. O Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades publica en liña un recurso sobre as cantigas de romaría. O proxecto revisa esas composicións medievais e xeolocaliza os lugares que mencionan. Ana Romani falou cun dos responsables do proxecto. Ás veces pode ser máis doado. Por exemplo, outras, identificar a referencia non é tan evidente. En San Mamede sabes. Neste caso, refírese á ermida de Santo Amedio, en Beluso, en Bueu, ou, así cando menos, o recolle o proxecto de xeolocalización das cantigas de romaría que ven de poñer na web o Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades. Enmárcase no proxecto Cantigas de Romaría que combina o estudo das cantigas de Amigo, o maior corpus de poesía en voz feminina da Idade Media Europea, coa xeolocalización digital, ofrecendo outras perspectivas sobre as composicións coñecidas como cantigas de romaría ou de santuario. O proxecto identifica igrexas, capelas, ermidas ás que se refiren as cantigas nun mapa, referencia e sitúa os espazos, documenta a súa historia, mostra, ademais, a súa imaxe actual. Por exemplo, a da igrexa de Santa María de Vigo, na cantiga de Martín Codax. Que, por certo, é a mesma igrexa desta outra composición tamén de Martín Codas. Máis de 300 imaxes vinculadas ás capelas, ás ermidas, citadas por cada autor, as localizacións, os textos, a bibliografía, conforman todo este proxecto, resultado da colaboración entre a Universidade de Santiago e a Universidade de Carolina do Norte. Participaron as catedráticas Mercedes Brea, Pilar Lorenzo Gradín e o profesor titular de Estudos Hispánicos da Universidade de Carolina do Norte, Juan Escourido. Moi boa tarde, Juan. Boa tarde, Ana. As localizacións nas cantigas de romaría levan tempo sendo obxecto de debate, de estudo. Que complexidade, que desafíos implica a súa identificación? Pois sí, como ben dis, leva moito tempo porque o que temos son fundamentalmente dous manuscritos nos que aparecen referencias pois a unha Santa María ou a un San Leuter ou a un San Mamede. Pode aparecer algún topónimo, pero cantas igrexas, cantas ermidas, cantos santuarios hai en Galicia que teñan a advocación a Santa María. Pois son infinitos, claro. E o mesmo sucede con outros santos, non? Entón, o que nós tivemos que facer, que non somos os primeiros, pero apoiándonos xa nos estudos que había feitos, foi intentar recopilar dos manuscritos a maior información posible, é dicir, facer as colacións necesarias, entender a biografía do autor, sempre entre comillas esa palabra, sí, falando de cantigas de Amigo, para atopar os lugares aos que facían referencia, tendo moi en conta que a advocación pode cambiar, que unha igrexa que hoxe se adica a un santo, quizáis fai 2 séculos adicaba a outro e fai 5 se adicaba a outro, non? Entón hai que tamén facer ese traballo de arquivo de entender a historia parroquial
dos diferentes lugares. Cando hai dúbidas, como se resolven? Nós propoñemos o que nós pensamos que é a posibilidade máis posible. Eso o primeiro, que nas humanidades non tanto resolvemos como propoñemos, o que basado na documentación parece o máis probable. Mira, temos poetas que son moi claros, é dicir, algúns non presentan dúbidas, outros hasta 7 posibilidades. Penso en Lopo, do cal só temos ese nome, Lopo Xobrar, non temos ningún tipo de apelido. Resolvemos recurrindo a outras cantigas de Lopo. É dicir, noutras cantigas de Lopo faise referencia a lugares que están preto, neste caso Lopo canta San Leuter, fanse referencia a lugares que están preto da capela que nós pensamos que é a capela que tiña a Romería San Leuter que Lopo canta. Quen é o círculo social deste autor, que outros topónimos ou que outras referencias xeográficas aparecen nas cantigas de ese autor e de autores que sabemos que tiveron contacto con el e que, polo tanto, se movían nos mesmos espacios. É dicir, trátase de poñer en conxunto todos os datos disponibles e a partir de aí tamén, obviamente, na página web cantigasderromaría.org nos ofrecemos a bibliografía, ler os estudos previos de todos aqueles que levan intentando desde fai décadas localizar os lugares aos que se refiren estas composicións. Porque xa algo apuntábamos na presentación, pero na plataforma efectivamente atopamos os textos das cantigas, atopamos as súas localizacións posibles. Como se concebía e como se concibe a plataforma? Quero pensar que ten unha triple, non doble vertinte, é dicir, os especialistas poden achegarse a esta plataforma e atoparán fundamentalmente cal é a proposta de Mercedes Brea, de Pilar Lorenzo e máis miña de localización destas cantigas. Logo, para o gran público, penso que tanto a introdución que temos como os pequenos textos que temos, un explicando as características deste conxunto de poemas e outro remitindo aos poemas en sí, poden ter un coñecemento, digamos, introductorio a este corpus. E fundamentalmente eu penso sempre na educación, porque ese é o meu traballo. Parece un recurso no que se un profesor non falo de universidade, falo de secundaria, falo incluso de primaria, é unha página web facilmente navegable. Como tarea, usa esta web nas súas clases, aí vai a topar, non quero dicir todo, pero polo menos un 95% do vinculado ás cantigas de romería, o gallá que todo, pero quizá deixei algo polo medio, vai a topar todo o necesario para facer unha unidade, unha semana dedicada a este corpus que non deixa de ser o máis antigo en voz feminina da lírica, digamos, da lírica europea, no sentido de corpus cunhos símbolos, cun corpo, vamos a decir, non son as jarchas, sabemos que están en voz feminina, pero non conforman unha serie como se conforman este tipo de poemas, Entón, ese sería o obxectivo triple. Despois, tamén sinalar que a web está en español e en inglés. É dicir, o traballar nos Estados Unidos, pois penso presentálalo. Unha pena, digamos, eu que traballo fora, vexo que hai un descoñecemento moi grande da cultura galego-portuguesa no estranxeiro. É dicir, por eso ven a versión en inglés. Hai que ter en conta que a primeira traducción das cantigas de Amigo ao inglés fíxose no 2003, 2004. Pois a web é esta, cantigasderromaría.org, e aí está esta información, estes mapas e as posibilidades destas descobertas. Juan Escourido, moitísimas grazas por atendernos. Moitas grazas, Ana.